Noches a todos. Un ano máis, volvemos a estar congregados aquí nesta celebración da Peña Autocross Arteixo. Queremos darvos as boas noites e a benvida a todos. Ao señor presidente da Federación Galega de Automobilismo, que nos acompaña esta noite, ao señor director provincial de Deportes da Xunta de Galicia, á señora vicepresidenta da Diputación Provincial da Coruña, ao señor alcalde de Arteixo, os pilotos, colaboradores, amigos que nos acompañades todos hoxe, moitas gracias por vir e por compartir con nós esta noite que ten especial para todos. Xa sabedes que traballamos moito e que Manuel e máis eu, pois, temos que contárvolo. Sin embargo, este ano preparamos un tema un poquiño distinto. Levamos 29 anos facendo autocross e facendo cousas, é difícil sorprender, pero esperamos que consigamos ter todavía esa chispa para facer unha cousa distinta que vos sorprenda, que vos guste, que vos faga pasar un rato entretenido. Entonces vamos a tratar de contarvos a temporada 2011 dun xeito novo e que esperamos que poidamos mellorar no futuro. Máis de 11.000 espectadores no Campeonato de España, máis de 400 pilotos, máis de 5.000 espectadores nos campeonatos galegos, máis de 100 periodistas acreditados, máis de 400 colaboradores. Como suele ser habitual, temos uns recoñecementos para unhas empresas colaboradoras que sempre tratamos de destacar un pouco todos os anos, non porque sean máis importantes uns que outros, nin este ano que outros, pero como non podemos todos os anos, pois, destacar a todos os colaboradores, pois tratamos de todos os anos, pois, coller algúns exemplos e por enseñarvos que son persoas importantes para nós, non? Este ano queremos chamar para que se achegue a xunta a nós, primeiro o noso presidente, Paco Fraga. Unha das empresas que colabora con nós, pois non sei xa desde cando, pero nos últimos anos dunha forma moi importante, porque é a empresa que nos cubre con cámaras o desenrolo das carreiras e que é unha parte, pois, vital para, sobre todo para min, que son comisario deportivo e tócame decidir cando hai incidente na pista e todo isto, é a empresa Securitas Direct, Securitas Coruña, perdón, e vamos a pedir a José Luis Ulló, o seu xerente, que se achega xunta a nós para que o noso presidente lle faga entrega de un pequeno agasallo. Aquí está José Luis. José Luis Ulloa, de Securi Coruña, que sempre está con nós de forma incondicional. Hai outra empresa que fai outra aportación ao clube que, ademais de importante, é moi vistosa, porque é a empresa que fabrica os trofeos de pedra que se levan os campeóns que son capaces de gañar unha proba en Arteixo. Esta é a empresa Haas Waterjet, e vamos a chamar ao seu xerente, Juan Abelenda, e a Beni Silva, que é o diseñador da empresa, que por favor tamén se cheguen xunto a nós, para que os coñezades e que reciban ese aplauso polos estupendos trofeos que temos en este clube e que gracias a eles. Beni Silva, que é o diseñador da empresa, Juan Abelenda, o xerente. Gracias a Juan e a Beni, e gracias a eles contamos con esos trofeos que van identificando ao clube, que son xa, pois, moi apreciados por toda España. Hai outro apartado de colaboradores que para nós é tamén moi importante. Temos moitos, hoxe vamos a destacar solo un, pero temos moitos e moi importantes, pero é tremendamente trascendental para nós poder contar o que facemos. E para iso é imprescindible a labor dos fotógrafos. Hai un que leva moitos anos e que xa casi solo por eso, polo veterano que é, pola ilusión que ten, pois vamos hoxe a chamalo aquí a Gerardo Luaces, que está ali moi tranquilo e despistado, e a recoñecerlle todos eses anos de patear circuitos de forma incansable e desas magníficas fotos que recordan todo o traballo que facemos. Paco. Gerardo, que peina canas, pero ten ilusión dun chaval e vai a seguir pateando todos estos circuitos. Dentro dos pilotos, este ano xa vistedes que non temos campeóns galegos, pero bueno, hai que repartir. Pero temos varios pilotos os que queríamos destacar e hoxe temos entre nós a varios campeóns de España. Temos un pequeno recoñecemento para un piloto que é campeón de España da División 3 dos Fórmulas TTs, desos bichos máis grandes e máis poderosos, Asier Guinea, que se topa entre nós, non corre polo noso clube, porque o seu tío é o presidente do Automóvil Club Mirandés, entonces, pois non sei, é un pouco de roce ca familia. Pero a pesar de non correr polo noso clube, é un amigo incondicional. Asier Guinea, campeón de España. Outro piloto que queremos destacar esta temporada é outro piloto que tampouco corre polo noso clube, pero que non deixa de ser amigo. Esta temporada queremos destacalo porque fixo algo que creemos que é moi importante para o mundo do autocross, pola proyección que nos dá e polo nivel que fai subir o autocross con respecto a outras especialidades, que sempre parecía que éramos un pouco menos que outras modalidades do automobilismo, e vimos demostrando desde fai tempo que non é así, que o autocross é unha especialidade que vai subindo, que se afianza. Este ano, Iván Ares demostrou como empezando no autocross se pode chegar a ser campeón galego de rallies e de autocross ao mesmo temporada, que é a primeira vez que un piloto consigue. Iván, creo que o temos tamén con nós. Sí, aquí está. É lo que é gañar en Arteixo, xa o sabe, o que é ser campeón galego de carcross tamén, pero este ano acadou o título de rallies e de autocross. Iván Ares, doble campeón galego. Hai dous pilotos que conseguiron acadar para Galicia, pois, un tema importante. Un deles, campeón de España, División 2A, turismos de menos de 1600, Ángel Pérez Lanchiñas. É a primeira vez que temos un campeón en esta categoría, na División 2A. Antes falábamos da importancia de algunhas empresas colaboradores, de Horst Waterjet, e gracias a eles temos un trofeo especial para eles hoxe que inauguramos para os pilotos campeóns de España do noso clube. Agardando con el aquí, vamos a chamar tamén ao outro campeón de España na División 1, nos turismos 4x4, Perfecto Calviño. Perfecto Calviño, que, como decimos sempre, nin é perfecto nin é Calviño, pero é campeón de España. Bueno, pois xa nada máis, estes eran un pouco os agradecementos que tiñamos preparados. Habría que estar toda a noite entregando placas, trofeos e demais, porque sin todos os colaboradores e amigos que nos axudan sería imposible facer nada, pero temos que ir facendo un pouquiño cada ano. Quero comentarvos un pouco o programa que temos para este ano 2012, o habitual. Empezamos moi pronto, xa dentro de solo un mes. O 19 de maio tendremos a segunda carreira do Campeonato Galego, 17, 18 e 19 de agosto o Campeonato de España e o 27 de outubro, pois, esa pequena festa do automobilismo galego que facemos en Arteixo con esas 4 horas de resistencia. Intercalados, temos programados para o 22 de abril e para o 14 de julio unhas xornadas de entrenamientos e máis ou menos a terceira semana de outubro outra cita ineludible, que é a tradicional baixada de Catrianas en Arteixo. E logo, pois, iremos vendo o que podemos facer, botar unha man a outras escuderías, facer algún invento que teñamos polo medio e ir rematando unha temporada plagada de traballo, se as mulleres non lo van consentindo tamén, que están aí, bueno, que ahora aplauden moito e rinse, pero na casa danos caña. Esperamos poder rematar a temporada con éxito e volver a vervos un ano máis por aquí. Deixamos para o final, non porque nos olvidáramos, sino porque é un dos grandes proxectos do ano 2011, para nós, o Muro dos Campeóns. Un homenaje a todos os pilotos que gañaron no circuito José Ramón Losada en algún momento, que deixaron huella no noso recordo con grandes vitorias e que agora tamén deixan a huella da súa man físicamente en forma de unha impresión en barro de Buño. A inauguración en agosto, coincidindo coa proba do Campeonato de España, foi un momento verdadeiramente emotivo. ca presencia de moitos dos pilotos que teñen a súa placa, incluso algúns máis de unha, e tamén de moitos dos que aspiran a poder algún día ter a súa man gravada en barro aí pegada no muro dos campeóns. Durante boa parte do ano pasado foron recolléndose as impresións en unhas placas de barro de todos os pilotos que en algunha vez foron capaces de gañar no circuito José Ramón Losada, para configurar con elas un espacio de homenaje aos que foron mellores en algunha das carreiras. Este é o resultado un pouco da inauguración do muro, na que vemos, pois, todas as planchas, moitísimas xa, cento e pico, nas que está, pois, a súa plaquiña co nombre, a carreira, a fecha da vitoria e tamén a man impresa nunha placa de barro cocida en Buño pola Alfarería Liste, que nos axudou este ano. Aquí vamos a Iván Ares, que como non este ano quixo ganar outra proba, implantando a súa man aí no barro. Este foi, como todos, un proxecto do clube, no que todos de alguna forma colaboramos. Pero, sin duda, o 90% do resultado hai que atribuílo a unha persona que, si por algo se caracteriza, pola súa constancia. Dicen algúns que cabezón. Converteuse casi en un alfareiro. Persiguiu os pilotos por toda España e Portugal e conseguiu o que parecía casi imposible, ter completo o muro de campeóns en agosto. Non é novo nesto, empezou moi pronto. Non no de alfareiro, no de alfareiro empezou agora, pero no do autocross é un dos fundadores. Foi un dos pilotos máis entregados do noso clube. E foise poñendo o pelo blanco entre nós, pero non perdeu nin o bigote, nin a ilusión, eh? Eran outros tempos, eh? E agora vamos a pedirlle, eu sei que vai a costar, van a ter que axudarlle os compañeiros, pero vamos a pedirlle que se achegue aquí, que se achegue tamén os nosos compañeiros da directiva. Rivi, vamos, non te fagas de rogar. E vou aproveitarse tamén para chamar a toda a directiva, a Jorge Cerdeiro, Jesús Casás, Javi Graña, Javi Amado, Marco Ramos, David Arcai. Hai algo máis. Temos un pequeniño agasallo para el que ten un pouco valor material, pero que leva todo o cariño do autocross de Arteixo metido dentro. Paco. Hai que manter sempre a tensión a ver que hai dentro. Bueno, pois vamos xa a retomar un pouco outra vez a senda seria institucional e, aproveitando que temos as autoridades aquí con nós, pois vamos a cederlle a palabra primeiro ao noso presidente e despois iremos dando paso ao resto de autoridades presentes. Gracias a todos por estar aquí un ano máis. Para mí, como presidente desta entidad, me llena de orgullo e satisfacción contar con un equipo de la categoría que demuestra carrera tras carrera su apoyo incondicional a esta directiva. No sería posible sacar adelante 29 años de carreras si nuestros comisarios de pista, nuestros médicos, ambulancias, tractoristas, grúas y coches de tiro, nuestras chicas de las taquillas, las fincas de aparcamiento, personal de seguridad, empresas colaboradoras, cámaras, sonido y megafonía, pilotos y socios, a la prensa que nos da cobertura, Guardia Civil, Policía Local y Protección Civil, escuderías, Federación Gallega y Española, Concello de Arteixo, Diputación y Xunta de Galicia, Bueno, seguro que me olvido de alguno porque sois muchos. Tenéis que perdonar que no os mencione. Entre todos hacemos posible que unas carreras más sencillas y otras tan complicadas como la del pasado agosto salgan adelante. Y los miles de espectadores que acuden de toda España hasta Arteixo pueden disfrutar de nuestras carreras. Bueno, espero que la cena fuese de vuestro agrado y os emplazo en nuestro circuito, pues daremos comienzo a la primera carrera del año del Campeonato Gallego. Muchas gracias por vuestra asistencia. Temos connosco o señor presidente da Federación Galega de Automobilismo, don Iván Corral, por favor. Moi boas noites. É para min unha grandísima ledicia atoparme un ano máis con todos vos. Tiña pensado dirixirvos unhas verbas no eido deportivo. Quería felicitarvos os campeóns de España e os campeóns de Galicia que vos atopades hoxe aquí. Tamén quero estenderme en crearvos unha línea de ilusión aos pilotos que non conquerichedes nada. Na loita, no traballo, na dedicación, na preparación das vosas máquinas e na entrega do voso pilotaxe desta tempada que vos vamos a ofertar, está que podades ser campeóns de Galicia. Eu invito vos a que participedes con deportividade, sin agresividade, xa que é un deporte que estábamos comentando que a Xunta Directiva ao entrar, que temos que ser todos moi cuidadosos para poder practicalo con moitísima seguridade. Non me vou estender máis neste eido. Vou cambiar de eido porque o señor Ribeiro, escoitando e vendo na pantalla, xa que tuvo este grandísimo homenaxe, creo que debemos de estar todos agradecidos á Peña Autocross de Arteixo, a esa gran familia que conseguíchedes unila para traballar con ilusión e ter o mellor circuito, un dos mellores circuitos de autocross de España. Todo con iniciativa privada, con ilusión, con poucos medios e con moitísima xente que estades hoxe aquí que dedicachedes moitas medios, máquinas, traballo e diñeiro para que todos podamos disfrutar dese grandioso circuito do noso ben querido e xa finado Xosé Ramón Losada. Solo darvos as gracias, pedirvos que sigades así e que esperemos ver de novo dentro de 30 anos outra vez, unhos estaremos, outros non, pero a Peña que haxa aprendido esa gran ilusión e que haxa germinado nas novas xuventudes de Arteixo para que a Peña continue moitos anos máis. Moitas gracias, estou vos agradecido por o deporte que levades a cabo. Moitas gracias, Iván. Temos connosco, desde a Xunta de Galicia, o director provincial de Deportes, Roberto García. Bueno, alcalde, vicepresidenta de Diputación, presidente de la Federación, presidente amigo Paco, pilotos, amigos, familia, buenas noches. En primer lugar, pediros disculpas por la ausencia del secretario general para el deporte, pero cuando me indicaron desde gabinete que era esta cena, yo ya me ofrecí que quería estar yo aquí. Sabéis porque mi pasado es bastante cercano a lo que es Arteixo y por dos motivos quería hacer mi intervención. Una más afectiva, más personal, en el sentido de que hace como 10 años, más de 10 años, cuando Ribeiro, José Ramón Losada, vinieron por el despacho del Servicio Municipal de Deportes, venían con la misma ilusión y con el mismo entusiasmo que tienen ahora. Deciros una pequeña anécdota: cuando la Peña Autocross Arteixo estaba en una línea de subvenciones en este ayuntamiento, se logró a través de una serie de iniciativas que hoy salieron aquí, como fueron las carrilanas, como fueron diversos espectáculos que se hacían en las fiestas de Arteixo, se hizo el primer convenio con ellos y que aún sigue existiendo, y tengo que pedirle a todos los gobiernos que estuvieron anteriormente y el actual, el que se siga con ese convenio deportivo con esta Peña Autocross Arteixo. Pero también es afectivo para mí porque toda la gente que yo he visto, que ha salido aquí a la palestra, toda la junta directiva, es gente que yo también trabajábamos codo a codo. Y lo más bonito de todo esto es que hay otras generaciones que siguen, gente joven que yo conocía de aquí de Arteixo, que eran niños y que están vinculados, según Paco me decía, a este club. Y eso quiere decir que uno de los valores fundamentales del deporte, como son el trabajo, el tesón, la humildad y sobre todo lo que representáis vosotros, Paco, que es el compañerismo. Y por último quería deciros cuál es el otro enfoque que quería darle a este pequeño discurso, que es lo que suponéis para la Secretaría Xeral para o Deporte vuestra actividad. En los momentos que sabéis que estamos de receso, de poco dinero que existe, esta Secretaría Xeral, con el 50% de presupuesto menos que hace 3 años, intentamos mantener lo que es la actividad. Hemos destinado más de 1.500.000 euros para actividad. Espero que en Arteixo lo tratemos bien, espero que a esta peña, creo que por segunda vez, vamos a intentar daros esa línea de subvención, intentaremos trataros lo mejor posible. Y por último, deciros una cosa. Ayer estaba en una gala de deportes de nuestro amigo Manolo Rivas en Ribeira. Era una gala de deporte y, alcalde, me gustaría que aquí se siguiese con esa gala de deportes después de 4 años que no se reconoció o no se reconoce al deporte arteixano. E insisto, algunas palabras de un deportista que todos debéis de conocer, que es Luis Suárez, un famoso futbolista. Y cuando el año pasado en la gala de las medallas al mérito deportivo, que la Xunta de Galicia dio por primera vez, como representante de todos los deportistas habló Luis Suárez y dijo unas palabras que para mí, siempre que voy a alguna gala o voy a algún acto, siempre se las digo en su nombre. Hablaba de reconocer el valor de todos los deportistas, en este caso de toda la actividad que también desarrolla la Peña Autocross Arteixo. Y decía que ponía un ejemplo, Arsenio Iglesias, el Deportivo, sí quedó campeón de Liga, campeón de Copa, los hermanos Fran González jugaban en la selección española y parece que no se le daba valor. Y él, Luis Suárez, decía: "Está bien, pero no basta con decirlo a boca pequeña, sino que hay que gritar". Por lo tanto, yo os reto, os insto un pouco a que gritéis que Arteixo goza dun deporte moi bueno e dunos deportistas maravillosos, con lo cual, insisto, Peña Autocross Arteixo, gritáis que sois los mejores. Muchas gracias y buenas noches. Gracias, Roberto. Aproveitando que temos aquí a vicepresidenta da Diputación Provincial da Coruña, doña María Faraldo, por favor. Hola, buenas noches. Alcalde de Arteixo, alcalde de Cambre, concejales, presidente de la Federación Gallega de Automovilismo, presidente de Autocross Arteixo, demás miembros de la directiva, pilotos, empresas, amigos y amigas. En primer lugar, agradeceros que se me haya invitado a compartir esta cena. Ya se me invitó este verano a entregar unos trofeos en una de las carreras que organizasteis en el mes de agosto. Y tuve la oportunidad, y digo la oportunidad, de conocer el circuito de autocross Arteixo. Lo había visto desde la carretera y había venido en otra ocasión, pero no me había dado cuenta hasta este mes de agosto las dimensiones de ese circuito. Aquí alguien dijo que era la catedral del autocross y yo comparto esa opinión. Tenéis en Arteixo la catedral del autocross. Yo realmente quedé impresionada con las dimensiones y con la actividad. Con lo cual, desde la Diputación de La Coruña, daros la enhorabuena a estas personas que a lo largo de 30 años, todos los que ha nombrado el presidente del autocross, la junta directiva, todos los que colaboráis, las empresas, los pilotos, todas esas personas que estáis trabajando para que las carreras sean posibles, para que el circuito permanezca en las condiciones que los tenéis. Es de admirar el trabajo y el esfuerzo que hacéis, porque es el trabajo y el esfuerzo de mucha gente. No es el trabajo de una administración, no es el trabajo de la Xunta, no es el trabajo de la Diputación, es el trabajo de muchos de vosotros colaborando entre sí, pilotos, trabajadores, empresarios, para que seáis capaces de llevar a cabo y mostrarnos a todos esta actividad. Por lo tanto, desde la Diputación solo nos queda animaros y apoyaros en la medida que podamos, a pesar de las circunstancias, a que sigáis haciendo ese trabajo, a que sigáis manteniendo esa catedral del autocross y que os queden otros 30 años de trabajo por delante, como mínimo, a todos los que estamos aquí. Muchas gracias. Gracias, María, pero en 30 anos que aparezca algún relevo, eh? Por favor. Quédanos solamente rematar co noso alcalde, señor alcalde do Concello de Arteixo. Vicepresidenta de la Diputación, jefe de Deportes de Coruña, presidente de la Federación Gallega, alcalde de Cambre, concelleiros del Concello de Arteixo, presidente y miembros de la Peña del Autocross, pilotos y colaboradores, es para mí un placer asistir a esta celebración organizada por una de las asociaciones deportivas más exitosas y laureadas no solo de Arteixo, sino de toda Galicia. Los miles de personas que acuden a cada uno de vuestros eventos son la prueba de que el autocross ha triunfado en Arteixo. Este éxito es el resultado, entre otras cosas, del trabajo y de la perseverancia. Prueba de ello son los 30 años de existencia de una agrupación que ha conseguido colocar al Concello de Arteixo en el podio gallego y español de los deportes del motor. Además de los éxitos deportivos, el éxito del autocross en Arteixo tiene una vertiente económica que favorece al desarrollo municipal. Los 4 grandes eventos anuales que se celebran atraen a miles de personas de todas las partes de España y algunos del extranjero. Esto tiene una repercusión que va más allá de un simple espectáculo deportivo. Es realmente un acontecimiento social y cultural que provoca un repunte económico en la hostelería y en el comercio local, agotando las plazas hoteleras y llenando los restaurantes y cafeterías del Concello. Los días que la Peña de Autocross celebra sus pruebas, podemos decir que en Arteixo se nota menos la crisis. Tampoco podemos olvidarnos de los aficionados, de su fidelidad, de la emoción que se siente cuando estás presenciando una prueba de primerísimo nivel a escasos 2 metros de la pista. Aún recuerdo la sensación de escalofrío que me produjo la primera vez que asistí. Un deporte que yo no conocía me puso los pelos de punta, me hizo hervir la sangre y sentir emoción. Hoy comprendo un poco más a los aficionados, a todos esos que realizan un esfuerzo por asistir a este maravilloso espectáculo. Quiero también hacer una mención muy especial a los miembros de la Peña del Autocross. No hay mayor recompensa para su trabajo que las sensaciones que provocan en la afición. Amigos, podéis sentiros orgullosos. Esta serie de motivos hacen que a veces no entendamos los ataques que últimamente se han producido contra una actividad de la que todos nos deberíamos sentir orgullosos. Por mi parte, solo puedo deciros que recibiréis todo nuestro apoyo, porque creemos en vuestra gestión, en vuestro esfuerzo, creemos en las cosas bien hechas, porque ser los mejores de España no es una cuestión de suerte. Después de 30 años, el autocross se ha convertido en un referente imprescindible del deporte en Arteixo, porque os lo merecéis. Gracias por invitarme a esta velada y mucho ánimo para seguir trabajando. Muchas gracias. Muchas gracias, alcalde. Solo unha pequena cousilla para rematar. Esperamos que o pasarades ben, que isto non se fixese moi pesado. Enseguida carreiras, dentro dun ano, pois, si todo vai ben, estaremos aquí outra vez dando un pouco a lata. Máis de 11.000 espectadores no Campeonato de España, máis de 400 pilotos, máis de 5.000 espectadores nos campeonatos galegos, máis de 100 periodistas acreditados, máis de 400 colaboradores. Só nos faltas ti.